Bos días, somos Sheila, Teo e Damián. e Lara e dentro do proxecto Ponte Canedo, Memoria Oral do Barrio da Ponte, imos entrevistar hoxe a José Manuel Saborido Forneiro, hosteleiro, entre outras moitas cousas, e sobre todo veciño da Ponte. En referente aos primeiros anos, vostede naceu no barrio? Non nacín no que era o centro do barrio, pero bueno, nunha das zonas limítrofes que é en Quintela de Canedo, é como se fora un ramal de aquí da zona da Ponte. A súa familia como era? Bueno, pois o pai, a nai, os avós, tamén tiñamos casa aí en Quintela de Canedo, pero desde moi temprano xa viñemos pa aquí, pa a Ponte. Xa foi onde empecé a estudiar. Tiña hermanos? Teño unha irmá, sí. A súa infancia, como foi? Viuse afectado pola guerra? No, pa nada. Vamos a ver. Nací no ano 62, entón eu a min xa non me tocou vivir ese tipo de vicisitudes que pasaron os nosos avós. A escola? Pois a escola, xa digo, empecé a estudiar aquí na Ponte, no Colexio Nacional Masculino de Prácticas, chamábamoslle a normal, porque era masculino, enfrente estaba o femenino, que era a Nexa. Estábamos separados os homens das mulleres, aquelas fechas. Como foi a súa experiencia na escola? Bueno, ben, enriquecedora, non cabe a menor dúda, porque sempre aprendes algo. Eran outros tempos, non é o formato da escola doxe, as disciplinas eran un poquinho máis estrictas ou duras, por chamarlle de alguna maneira, pero, bueno, ben, a infancia que eu pasei, ou pubertad, foi do mellorciño. A súa escola, sí, estaba no barrio da Ponte, pero ata que idade puido ir á escola? Bueno, fixen todo o que foi daquela xera básica, acabei con graduado escolar, e de feito, pois, viñen pa aquí, pa este centro, pa 2 de outubro, pa estudiar axuste e torno, que era a opción que me daban. Tamén foi enriquecedor, inda que botei moi pouquiño tempo, porque un dos profesores que había aquí, chamábase Ardao, foi o que me convenceu para que me marchara a facer delineación e marchaime para maestría. Xa cambiei para outro lado do río, para outro barrio. Pero bueno, todo foron unhas etapas moi boas e moi bonitas. Cando vostede era pequeno, como era o barrio? Era moi diferente a como é agora? Pois, bueno, o que era o barrio e o que é hoxe, o que é a zona histórica ou máis bella de aquí, da Ponte, o que é a Avenida das Caldas, a Avenida Santiago, Vicente Risco, Ramón y Cajal, Calle do Mercado, o que era General Aranda, que agora é Ribeira de Canedo, ou a Calle Ribeiriño, eso prácticamente é moi similar, moi parecido, tal vez medrou en alturas os edificios, pero o formato era ese. O resto que hai a maiores, como agora Barrio Sacio, vamos, por aí por a zona do 21, ou a calle San Rosendo, así, eso foron brazos que se foron estirando, vamos, calles que foron medrando unha barbaridade. Pero o que é o entorno, o núcleo máis antigo do barrio, consérvase tal e como está. Vostede recorda a Ponte como concello autónomo ou xa estaba unido que o concello de Ourense? No, cando eu nacín xa estaba unido ao concello de Ourense, xa o fusionaran. Teño o que sei é por a historia, por libros de historia, é por o que che van contando os maiores. Eu vouche preguntar cousas da túa etapa adulta e da vida laboral. E para comezar, quero preguntar se vostede casouse e a que idade. Pois caseime aos 26 anos
No, sí, siga, siga. Bueno, teño 61 anos. E cantos fillos ou fillas tivo? Teño unha filla e agora xa unha neta. Bueno, se non hai novedade, ao mellor algo máis ben por aí. Como comezou a traballar? Pois comecei a traballar naqueles anos, pois todo tamén algo un pouquiño económicamente todo cumpría. Parei de estudiar cando xa tiña 17 anos e puxeme a traballar. En principio, pois empecé a traballar cunha furgoneta en plan autónomo vendendo por aí a unha empresa láctea que era Clesa, e nesas mesmas fechas pois xa foi cando montei no ano 86 unha charcutería, chacinería, pero máis ben destinada á familia, a miña irmá, a miña muller, para que o levaran elas. E posteriormente pois foi evolucionando e hoxe convertiuse nunha tapería. Lembra cal foi o seu primer soldo e como era a xornada laboral? Bueno, o primeiro soldo, xa digo, empecé, dixen ao mellor mal en Clesa, porque primeiro empecé nun taller mecánico e o primeiro soldo no ano 85, que botei solamente un ano, era de 15.000 pesetas ao mes. Canto é máis ou menos? Agora canto sería? O equivalente sería como se ganases pois 100 euros, 100 e pico euros ao mes. Tiña vacacións pagadas? Nada, nin seguro, nin nada. Sentíase en igualdade de condicións en homes e mulleres? No, non era o mesmo. As mulleres normalmente sempre estuveron un poquinho desplazadas noutros traballos que basábanse en temas de limpieza ou do cuidado de xente, ou eran, de feito, moi poucas mulleres daquelas fechas estaban nin aseguradas nos seus traballos. Durante cantos anos exerceu o seu emprego? Pois, como xa digo, no que foi o taller mecánico foi o único emprego que tuve, que estuve en un ano. Despois xa foi todo por conta miña. Son autónomo xa por lei. E tiña boa relación cos outros traballadores? Sí, no, eu sempre nunca tuve inconveniente, ningún tipo de adaptarme a calquer formato de traballo. Lembras algún nome de algún compañeiro de traballo antigo? Sí, bueno, tuve en cantidad deles, sería innumerable porque si foi en Clesa, pois éramos uns 14, e despois tamén tuve unha empresa de limpieza de fachadas, estruturas metálicas e todo, que foi un tema de construcción paralelo, e tamén éramos 5 ou 6, e o resto foi a nivel familiar todo, porque o que é o negocio que temos hoxe é a nivel familiar. Como era o seu tempo de ocio? Pois vamos a ver, nesas fechas cando traballaba de autónomo así, traballábase hasta os sábados á mañá, a veces hasta os sábados á tarde, quedaba libre os domingos ou os festivos, pero tamén cumpría o tempo porque había que atender as fincas, as viñas, as patatas, o millo. Entón realmente o tempo de ocio do que dispoñías era pois o domingo á tarde. E cal é o mellor recordo daquela época? Todo, é dicir, primeiro un momento económico que estaba funcionando bastante ben, todo por a labor do traballo tamén, de que eran moitas horas. Outro que tiñas un momento de saúde que era o primeiro que tes que ter para poder estar ben e cómodo, e a liberdade de que sempre traballei por miña conta, entonces facías o que che parecía.
E como eran as festas no barrio? Se participaches en alguna delas? Participaron, pero, bueno, as festas, sobre todo aquí, no barrio da Ponte, a festa de Santiago, foron sempre un emblema na cidade inteira. Posiblemente estaban consideradas como as millores de aquí de Ourense e unha das millores de Galicia. Era bestial, era impresionante. Acordo as festas a botar casi unha semana ou unha semana de festas. Eso non había corpo que aguantar. Era a cantidad, a multitud de xente que se achegaba aquí ao barrio, era impresionante. Lémbrase de outros homes ou mulleres que traballaran no barrio? Sí, bueno, vamos a ver, conozco a moita xente que traballou porque o barrio, independentemente dos nativos que tiña aquí, atraía moita xente da fora, debido a que aquí estaban a maior parte dos almacés, mismo de coloniales ou así, acordo, pois, de Mazaira, de Moretón, de Vejé, de Tabarés. Entonces, eso acarrexaba un montón de xente do resto dos barrios, e a que era nativa de aquí tiña o posto asegurado, sobre todo polo ferrocarril. A ubicación que tiña o barrio era privilexiada. Que mulleres lle parece que tiveron un papel importante na vida do barrio? Bueno, aí sí que me poso un pouco en apreto. Si falo da miña época, porque son as que realmente puden coñecer, pois hai xente que si marcou a diferencia, como por exemplo a confitería Arba, foi un emblema de sempre no barrio. Que vou dicir, electrodomésticos ao vídeo, a muller del, eso era tamén unha eminencia no barrio. Refiérome porque a xente que conocín foron dos negocios que había. Cales eran os negocios máis importantes do barrio e como foron xurdindo? Os negocios máis importantes do barrio xurdiron, eu penso que, bueno, foron debido sobre todo ao tema do ferrocarril. Eso centrábase o transporte a nivel xeral, o ferrocarril, todas as mercancías pasaban por aí. Entón, os máis importantes, pois non cabe a menor duda, estaban aquí ubicados nesta zona, que eran, pois, Almacén Mazaira, José Antonio Moretón, Menéndez, Vejé, Cuevas, Tabarés. Solamente eses almacenes que englobaban todas as coloniales, eses movían a mercancía prácticamente de toda a provincia, a nivel de alimentación, fosen fariñas, fosen biansos, ou fose calquer galletas, calquer produto dese tipo, bacalao, etc. Que centros de ensino había daquela no noso barrio? O centro de ensino que coñecín eu, bueno, como dixen xa, estudiei aquí ao lado, no Colexio Nacional Masculino de Prácticas. Frente estaba a Anexa, onde a Anexa estaba o Magisterio, que era onde se formaban os profesores, e despois estaba o instituto que chaman o Xo Blanco Amor, que nos chamábamos o segundo instituto, porque o primeiro estaba considerado o que estaba no Xardín do Posío, Padre Feijóo. E había outro colexio aquí na esquina das Caldas con Basilio Álvarez, que era Isabel, e había outro colexio que estaba en Queipo de Llano, que era Santa María Goretti, daba aí ao parque, e máis daba á altura de Queipo de Llano, á altura da farmacia ou por ali. Eran os colexios que había. Sei que houbera outro na zona da calle Sampaio ou así, pero non me acorda nin o nome nin quen era. A nivel político, como lembra a situación do país durante os anos da ditadura?
Eu a ditadura, a verdade, vivina moi pouco, entonces non son a mellor quen para opinar sobre ese tema. Máis que nada polo que levar lido e polas oídas. Pero, é dicir, a ditadura eu ainda era un crío cando fallecera o Francisco Franco. Tras a morte de Franco, como viviu a transición cara a democracia? Bueno, bastante ben, no sentido en que os cambios para min non foron moi significativos pola edad que naquel momento tiña. De todos modos, o que era a transición, se lle pode chamar, non deixaba de ser ainda un sistema bastante rígido, conservábanse moitas cousas que ainda perteneceran ao que fora o régimen anterior. Refiérome como eran os campamentos juvenis, cando íbamos a Oje, eu acordo ainda cantar o Caral Sol a primeira hora da mañá, e xa fallecera o dictador. Lémbrase da primeira vez que acudía a votar e do que sentiu? Pois sí, bueno, non sentín, parecía que xa me facía un home, desto que xa te encontras, dices, agora xa podo decidir o que realmente quero. Si é un momento bastante bonito, o poder que tú podas decidir quen te pode gobernar. Agora voute preguntar sobre a estación. Pensa que a estación de tren xogou un papel importante no crecemento do barrio? Si, non cabe a menor dúda. Eso posiblemente foi o emblema e económicamente foi o que tirou moito do barrio. Non houbera sido o mismo sin a estación de ferrocarril. Dende o seu punto de vista, que significa a estación para o barrio da Ponte? Pois, agora mesmo, tanto, bueno, a estación do ferrocarril, hoxe, sobre todo que acaba de chegar o AVE, é o que mantén con unha cantidad de xente e vida no barrio moi superior a outros barrios, solamente a estación do ferrocarril, porque indirectamente atrae máis cousas, como neste caso a estación de autobuses, a facer unha intermodal, pois vai xuntando non solamente a xente que ven de Madrid, sino o do resto das vilas de aquí do entorno. Entón, o movimento de xente notase. Lémbrase da bella estación de Canedo? Non me lembro, teño algunhas fotos dela, teño referencias de como era, pero xa digo, cando eu nacín xa estaba inaugurada a estación que hai hoxe, a estación en Palme. E agora, sobre o barrio da Ponte hoxe. Como é o barrio da Ponte na actualidade? Bueno, hoxe moi ben e con máis futuro posiblemente que calquera outro barrio, sobre todo por eso, por a infraestructura que ten e por a infraestructura refiero máis a estación, tanto de ferrocarril como de autobuses. Como os servicios hoxe prácticamente témolos todos tamén no barrio, paralelamente de como, por exemplo, o Concello tamén ten unha oficina aquí, unha tenenza de alcaldía, somos o único barrio que ten o ter eso que decía, o tren, a estación de autobuses, e despois unha infraestructura de carreteras que entras e sales para calquer punto, é para min unha zona privilexiada. Que cambios apreza? Foron graduais no tempo ou houve momentos nos que se reduciron cambios importantes de xeito moi rápido? Bueno, no, normalmente foron bastante paulatinos. Foi todo equilibrado, porque supoño que os cambios máis drásticos daríanse cando se construíron as estacións. Sería máis rápido, máis acelerado. O resto foi pouco a pouco. Tes nostalgia de como era o barrio? Bueno, tal vez o que teño nostalgia é de ser máis novo, pero de como era o barrio, para vivir o mismo que vivín, váleme como está.
hoxe está impecable. Que vota en falta? Non me vou meter en política. Pero, no, en falta, é dicir, sempre procurar de que as cousas vayan a mellor e que solucionen o mellor posible. En falta ahora mismo voto de que temos abandonado o río. Xa digo, non me vou meter en política. Bueno, pues moitísimas gracias, Bueno, pues gracias por esta entrevista. Creo que se merece un aplauso ben forte. Foi un placer.